A concelleira de Servizos Sociais, Paz Pérez, acaba de voltar dunha viaxe a Noruega realizada pola Federación Española de Municipios e Provincias, onde asistiu en compañía de outros concellos. Vilés, Basauri, Alcorcón, Aldaya e Cádiz. Na visita, representantes municipais poideron ver os centros de maiores, de nenos e diversas instalacións do país nórdico, pero para Paz o máis destacable foi a súa organización social. Non hai un control horario, sino que hai un control de calidade e iso lles permite moitas cousas, entre elas a flexibilidade que teñen a hora de ir a traballar, os desplazamentos en bicicleta e a calidade social dos traballadores, cunha mínima diferenciación social de clases, unha tarefa que dista de estar preto da nosa sociedade. O gran lema é libertad con responsabilidade e, como dixen antes, non hai control horario, hai control de objetivos e control de traballo e tareas feitas. A integración do home, a muller e a defensa da familia foi outro dos valores a destacar da experiencia desta viaxe. Si levan o seu fillo á guardería pagarían 260 €, pero se optan por quedarse co seu fillo na casa, o que lle paga o Estado son 371 €.